Comentaros e trasladar a preocupación que temos na Xunta de Galicia no tocante ao ritmo lento que vai o traspaso de competencias. Saben vostedes que no mes de setembro tivemos unha reunión con Arcadi España, o secretario de Estado do Ministerio, para elaborar un calendario no tocante aos traspasos. Había naquel momento tres competencias que puxemos enriba da mesa. A primeira é o traslado de competencias sobre aeródromos que non son de interés xeral e que, polo tanto, non conlevan o tráfico de pasaxeiros. A outra competencia era o caso dos permisos de residencia para aquelas persoas que por traballo se podían solicitar. E o terceiro dos casos era o avance na coordinación de Meteo Galicia cos servicios de meteoroloxía do Estado para ter unha maior coordinación e sobre todo, utilizalo nos casos de emerxencia. Naquela reunión quedamos comprometidos a facer no mes de outubro as primeiras mesas técnicas sobre estos asuntos, pero a finais, a piques de rematar o mes de novembro, a única reunión técnica que tivemos foi acerca dos aeródromos. Nas outras dúas competencias non fixemos absolutamente nada, e non é porque a Xunta de Galicia non o estea a demandar, sino que non o temos resposta. Adicionalmente, aquel día tamén falamos da transferencia a titularidade da P9, acababa de rematar o prazo no que o Estado tivo que presentar as alegacións ao expediente que ten aberto a Unión Europea sobre a última prórroga da P9, e lle manifestamos naquel caso o secretario de Estado que non era de recibo que unha comunidade autónoma que soporta a integridade da P9 non tivese ningún tipo de coñecemento acerca de cal era a postura do Goberno, de cal eran o contido das alegacións que o Goberno presentou perante a Unión Europea, e pedíamos que nos trasladase o correspondente expediente co posicionamento de España para saber, lóxicamente, donde nos movíamos e cal era a intención do Goberno de España. Pois ben, 2 meses máis tarde, seguimos sin ter acceso a ese expediente, seguimos sin saber cales foron as alegacións que o Goberno presentou á Unión Europea dunha infraestructura que transcorre íntegramente por territorio galego, e creemos que eso tampouco é de recibo, non? Por lo tanto, pedimos que se reactiven esas mesas técnicas que tiña comprometido o Ministerio e que se nos dé traslado de cal é a postura do Goberno con respecto á titularidade da P9, lóxicamente porque é unha cuestión política de especial importancia.